O PP de Ribeira critica que o goberno local renunciara de forma voluntaria a fondos europeos. O Executivo perde case 300.000 euros ao non executar 7 obras incluídas no Plan para o fortalecemento do comercio. O Concello de Ribeira renunciou a parte da subvención do Plan para o fortalecemento da actividade comercial para zonas turísticas de forma voluntaria, fondos europeos conseguidos polo anterior Executivo. O PP ribeirense vén de denunciar esta situación, xa que afirma que pola mala xestión do goberno local pérdense 275.000 euros de fondos europeos dun total que ascendía a 1,5 millóns de euros. Entre estas obras, pois nos atopamos accións que creemos que van a ser ou que iban a ser de gran importancia, e entre elas podemos enumerar pois a mellora da accesibilidade na Plaza do Concello, que ademais é unha obra que non é só que se devolva por falta de tempo, sino que ademais é unha obra que se atopa actualmente executada e formalizada, e que, polo tanto, a empresa a que se lle adxudicou esa obra pois xa adquiriu uns dereitos. Entendemos que estes 51.700 euros, se mal non recordo, da adxudicación desta obra, que levaba pois consigo a acción tanto na rúa frontal da Plaza do Concello, onde se atopan os soportales, como na parte traseira, nesa zona onde está pois o forno de artes, por entendernos, terán que pasar a facerse agora mesmo pois con fondos propios do Concello de Ribeira. En total son 7 as actuacións que motivaron esta perda de 275.000 euros, entre as que tamén se atopa a construción dun aparcadoiro disuasorio nas Avesadas. Creemos que este pois era un complemento para levar a cabo pois un dos grandes eixes para os que se pideu esta subvención, non? Que era pois fortalecer o comercio e dende logo pois atraer tamén o turismo. Esos eran pois os dous eixes principais polos que accedimos a esta línea. Esas son pois dúas das accións que se teñen perdido, pero ademais desas dúas accións tamén se perden o que son 52.000 euros que iban destinados pois ao impulso da mobilidade sostible no entorno comercial e que polo tanto estaban destinados a esa feira do vehículo híbrido que fai todos os anos a Asociación de Empresarios. Creemos e sorpréndenos dende logo que dende o goberno municipal despois se reitere unha e outra vez que non hai fondos para colaborar pois con asociacións ou con actividades ou accións que se veñen facendo durante moitísimo tempo. A portavoz municipal popular lamenta que sexa a primeira vez que Ribeira renuncia a fondos europeos e apunta que é consecuencia da xestión completamente infantil por parte do alcalde. Estamos a ver pois que non é unha xestión pois do que debería ser unha cidade á altura do Concello de Ribeira, unha cidade que está pois en completa transformación agora mesmo, unha cidade que xa avisamos ten un orzamento pois grande, ten moitos fondos para executar e que dende logo o que precisa é de xente que lle preste atención e que dende logo pois faga esa xestión diaria no Concello. Xa que está tamén no aire se o non cumprimento dos prazos de execución da obra que se está a desenvolver na Praza do Centenario deixará o Concello sen a subvención. Pouco máis que engadir nesta primeira parte do que empeza a ser pois o completo abandono en xestión do goberno municipal e dende logo pediremos explicacións ao alcalde para que nos explique que vai a pasar pois con todas estas accións que non se levaron a cabo e que nos parecen importantes tanto para o comercio como para a xestión e o crecemento do noso municipio.